Seguindo coa loita contra o narcotráfico, esta foi a primeira noite en prisión dos 3 detidos en relación co alixo de cocaína en grandes cantidades da Pobra do Caramiñal. Son supostamente o elo máis feble da cadea delictiva, polo que a operación continúa aberta en busca dos verdadeiros responsables da loxística en terra. Golpe importante, sí. Por cantidade, case 4.000 kilos de cocaína e polo método, outro somersible máis. Todo apunta a que este verán se superou a media con máis de 5 mes. Nos submarinos levamos un ano francamente preocupante. Isto que vemos posiblemente sexa a punta do iceberg dunha ruta perfectamente consolidada que fai anos que está activa de este tráfico de cocaína a través de semisubmersibles con destino a Galicia. Os 3 detidos, un ecuatoriano e 2 colombianos, xa están en prisión. Suponse que son a parte máis feble de toda unha organización criminal. Os que trasladaron o semisubmersible dende América do Sur buscan os responsables da loxística en terra, supostamente un grupo galego. De todo isto non hai unha grande organización de narcotraficantes, pero hai xente, como son os detidos, que se xogaban a vida, bueno, pues, a cambio pues, de la miseria, posiblemente, para traer ese cargamento de droga. De momento todos son suposicións porque os detidos gardaron silencio ante a xuíz e a policía nin confirma nin desmente á espera de avanzar na investigación. Pero malia que a droga apareceu na Pobra, todo apunta a que hai relación con Muros. Distribúen, digamos, os seus cargamentos por distintos lugares das costas galegas en función das súas preferencias nun momento dado, da presión policial que poidan detectar nun lado, pois pasan a outro. Non se sabe quen está detrás, pero parece que a policía xa lle seguía a pista que esperaban esta descarga, por certo, chea de erros. Os narcos embarcaron o remolque nunha curva e a metade dos fardos quedaron ciscados ali mesmo. A outra metade deixaron a poucos metros no medio duns matos e deixaron tirados os 3 supostos peregrinos, que non tardaron en levantar sospeitas, máis aínda despois do paso do helicóptero que puxo a veciñanza en alerta.